Por mar e por terra, Ribeira berrou contra as políticas pesqueiras da Unión Europea que están levando a flota do arrastre a esmorecer. O veto contra a pesca de fondo, que agora pretenden estender a máis dun 100 de caladoiros, non ten en conta os criterios socioeconómicos, posto que esta actividade supón un piar clave para a economía galega. Tampouco recoñecen dende Europa o grande esforzo realizado pola flota, que se reduciu ata quedar únicamente medio cento de barcos en Galicia, contribuindo á recuperación do stock nos caladoiros. Ahora mesmo quedan de 160, quedan 52. Date de conta que se fixo unha gran reestruturación desde que entramos na Unión Europea polas imposicións mesmas de que non lle interesaba a flota española. Interesaba o mercado pesqueiro español, pero non lle interesaba a flota. É unha reducción a nivel global en España de 22.000 barcos, 8.000 que hai na actualidade. Por lo tanto, o sacrificio da flota foi brutal para poder chegar a este momento onde recuperamos o 50% os stocks. Ahora este ano, por exemplo, incluso na flota de arrastre aumentaron os tres, aquí para Ribeira, para as parejas, aumentaron os tres stocks fundamentales, como son bacaladilla, xarda e pescadilla. Algún deles hasta aumentaron un 70%, o que quere dicir que o traballo que se fixo estes anos está dando fruto e que non entendemos por que se están aplicando estas normas máis restrictivas todavía. A concentración de Ribeira foi unha máis das celebradas noutros puntos de España e doutros países europeos afectados, aínda que o caso de Galicia é especialmente grave pola gran dependencia económica da pesca a todos os niveis. Inciden tamén na desigualdade de condicións que supón o cumprimento destas medidas con respecto ás flotas extracomunitarias, que non deben atender a estas obrigas. Europa é un mercado deficitario en pesca, non? Todos sabemos que, ou se non o sabemos, a balanza comercial pesqueira europea ten que importar o 70% do peixe que consume, e iso que quere dicir que o 30% que aporta a flota europea é o único que cumple esas medidas tan drásticas que están poñendo. Entonces, nós o que exiximos é igualdade de condicións. Se nós temos que cumplir esas medidas, ou se nos fai unha cláusula de salvaguarda ou un principio de preferencia comunitaria, consumindo primeiro os nosos peixes, xa que os queren tan sostibles e non os de fora, ora, o que non pode ser é que a nós nos digan que temos que cumplir a rajatabla toda esa normativa drástica e o peixe que ven de fora non a cumpla, non? Porque hai un dumping comercial en toda regla. Son conscientes da necesidade de atender a criterios medioambientais, pero non a costa de facer desaparecer unha das flotas das que dependen directa e indirectamente numerosos sectores da economía galega.